encontrémonos aquí para seguir manifestando a nosa reivindicación sobre o sistema público de pensións. Certo que se deron algunhas noticias por aí a nivel político, o cal a nos non nos dice nada, sino que nos reafirma na nosa loita. Imos seguir coas movilizacións, de feito, se estiveron facendo xa dentro sábado a nivel de toda España, hoxe, aquí en Galicia, fíxose en Noia, en Ribadeo, en Mondoñedo, o día 8 vais a facer en Cangas, o 21 vais a facer en Lugo, e aquí, hoxe, digo, día 4. Seguimos coa loita, porque aquí, de momento, algo se conseguiu, pero non é o que nós queremos conseguir. Por lo tanto, a loita continúa. Ahora xa, seguidamente, vai falar Remedios, depois vou presentando cada un dos participantes aquí. Hola, buenas tardes. Yo quisiera dirigiros unas palabras antes de que nos tomemos un descanso vacacional. Antes de que nos tomemos esta etapa de movilizaciones y reivindicaciones que se vino auspiciando desde el Movimiento de Defensa de las Pensiones Públicas de la Seguridad Social, los objetivos tan solo se consiguen con la lucha, y la lucha es eficaz cuando hay unión y constancia. Eso ya lo habéis comprobado. Y aunque no se haya conseguido todo lo pretendido, se han dado pasos de gigante, gracias a la unión de todos nosotros. Independientemente de la ideología o creencias de cada cual, los objetivos comunes hay que defenderlos unidos y no bajar la guardia cuando comienza la cosecha de logros. De sobra sabemos lo que ocurre cuando olvidamos vigilar la garantía de los derechos adquiridos y la exigencia del respeto a los mismos. Nos ha costado mucho alcanzar el estado de bienestar y los derechos laborales, y ante la desunión, el individualismo y la pasividad social, es obvio cómo se quebraron en poco tiempo. Utilizaron discursos que falseaban la realidad para sembrar el miedo y la creencia de que ninguna otra alternativa a los recortes y la pérdida de derechos era posible. Utilizaron todos los medios de comunicación a su alcance para mentalizarnos de que el único camino era la resignación. Siempre existen oportunidades para cambiar las cosas, y el Movimiento para la Defensa de las Pensiones es un ejemplo evidente. Este movimiento, junto con la movilización feminista del pasado 8 de marzo, fueron germen de muchos cambios, no solo en el tema de la igualdad y las pensiones, también en la explosión del hartazgo de la desidia de quienes debían defender nuestros derechos y no lo hacían, y de tanta corrupción que arrasa a manos llenas con el dinero público y después nos dicen que hay que hacer recortes y apretarse el cinturón. Digamos no a la indefensión aprendida. Ese efecto que conocen muy bien los psicólogos y que consiste en que el ser humano aprende a comportarse de una manera pasiva, fruto de la sensación subjetiva de que nada se puede hacer ante una situación determinada. Aquello que un individuo solo no se atreve ni a planteárselo, un movimiento social unido puede vencer esa indefensión aprendida que tanto nos han inculcado y lograr objetivos que parecían imposibles. La experiencia demuestra que la unión hace la fuerza y cuando se lucha por un objetivo justo, ese derecho se puede recuperar. MODEPEN viene luchando por lo que nuestra Constitución define en su artículo 1 como un Estado social, democrático y de derecho, que propugna como valores superiores de su ordenamiento jurídico la libertad, la justicia, la igualdad y el pluralismo político. Y puesto que la soberanía reside en el pueblo español del que emanan los poderes del Estado, es opción y obligación, por tanto, participar en la política y exigir el respeto al mandato de justicia social. No debemos perder de vista que en el tema de las pensiones quienes argumentan en el Pacto de Toledo las supuestas medidas necesarias para su sostenibilidad son mayoritariamente banqueros, fondos de pensiones privadas y todo tipo de especuladores con el negocio de la privatización que, para que les resulte rentable, establecen medidas a su conveniencia para congelar y recortar cada vez más la cuantía de la pensión pública de jubilación. Si no logramos derogar el famoso coeficiente de sostenibilidad, rebajarán las pensiones a su antojo, basándose en datos falseados, fruto de estudios interesados realizados ad hoc por los bancos y las grandes corporaciones interesadas en el negocio de los planes de pensiones.
La última pretensión que se estudia en la Unión Europea vislumbra la posibilidad de que las aportaciones de los trabajadores a la seguridad social sean gestionadas por la parte empresarial conjuntamente a sus planes complementarios de los que ahora se habla. Esas modalidades de gestión privatizada fueron un fracaso en Chile. Recordaréis las movilizaciones el año pasado ante la pérdida de las pensiones por esa cuestión. En Argentina hubo un desfalco que las llevó a la ruina cuando se empezaron a gestionar de ese modo. Nos jugamos mucho con el tema de las pensiones. Y no solo nos jugamos las pensiones en sí, se juega también un modelo de sociedad con el avance de este modelo de neocapitalismo. De hecho, si recayera en el fondo de pensiones, en el fondo de reserva, todos los excedentes de las cotizaciones que se generaron a partir de la creación de ese acuerdo, a pesar de toda la crisis y de todos los recortes, estaríamos todavía con números a nuestro favor. Pero es que ese dinero, como todos sabéis, se utilizó para rescatar bancos y comprar deuda pública de un Estado que nadie quería comprar. Debemos estar todos unidos, vigilantes y exigentes, no solo con el tema de las pensiones. También cuando se quiebran los derechos de bienestar social, salimos todos perjudicados, y entre ellos el colectivo femenino, que es el que de alguna manera vuelve a cargar con los temas de dependencia y con los peores tipos de contratación y las peores situaciones sociales. La famosa Revolución Industrial 4.0 y la economía colaborativa basada en las plataformas digitales, que además están siendo compradas por las grandes corporaciones, son un ataque frontal a los derechos laborales, a las cotizaciones de la seguridad social e incluso a la hora de pagar impuestos fiscales, que es de lo que se puede nutrir el Estado para atender a las necesidades. Así pues, no perdamos esta unión, no perdamos la fuerza, y aquí hay una pausa, pero desde luego hay que retomarlo, y sin desunión ni descuido. Goberne quien goberne, a pensión no se vende. Goberne quien goberne, a pensión se defende. Goberne quien goberne, a pensión no se vende. Este foi e seguirá sendo o noso eslogan a hora de reivindicar as pensións públicas dignas e universais. Seguimos reivindicando todos os nosos puntos que plantexamos desde o 1 de decembro de 2016 no Congreso dos Diputados en Madrid. Siguen vixentes esas reivindicacións. De momento non se cumpriu ninguna, polo tanto seguimos aí. Derrogación da Lei 2011, derrogación da Lei 2013, derrogación do factor de sostenibilidade e todas as demais reivindicacións que facemos en canto a mellora salarial e de emprego, que son realmente donde se nutre a caixa de pensións. Agora xa vai falar Antonino, vai lle dicir unhas palabras. Compañeiros e compañeros, eu sigo-me para decir o exacto, non pasar. Vamos a ver. Creo que se abriu unha nova etapa cada institución do corrupto Mariano Rajoy, e temos que seguir unidos ata ver como o novo goberno, que non ten maioría, soluciona os temas dos presupostos dos que dependen as nosas sumas. Temos que seguir xuntos, e non nos cansaremos de repetir, para recordarlle a quen corresponda que goberne, as pensións se defenden. Non o repito porque acaba de dir a nosa compañía. Canosa loita debemos conquerir de contado xa
que o rostro da desigualdade deixe de ser o de unha muller. Unha muller que, ademais de galega, é pensionista. Eso hai que acabar xa con él. Sería a causa máis xusta, unha das causas máis xustas por a que teríamos de seguir xuntos. Acabar con iso. Debemos de seguir xuntos para que deixe de ser imprescindível axudar a que os nosos fillos vivan, que é o que estamos a facer con moito gusto. Porque cando eles teñan un salario xusto e digno, nós non temos xa que axudalos obrigatoriamente, como está a suceder ata o de agora. Seguir xuntos para que os nosos fillos e netos teñan as nosas casas cando eles queiran, e non que teñamos que vivir todos xuntos porque non teñen para unha vivenda nin para un aluguer. Iso é o proxectivo que temos que conseguir. Non acabou a loita. Hai poca xente hoxe, e non é non que lo necesario, porque moita xente pensa que a cousa rematou. E temos que ser nosos máis concienciados, os que tiremos do carro, sempre foi así na vida, e terá que seguir sendo. Pero as cousas se consiguen moitas veces cas rangardas, pero tirando do resto da xente, e nos temos esa meta e ese objetivo. E temos que estar de acordo nisso. Seguir xuntos ata que se deroguen as reformas laborais, a de 2012, que son as que bonifican as empresas e non pagan, e logo hai desequilibros na Seguridade Social. Temos que acabar cas leis de 2011 e 2013, que son as que conxeran as pensións e as que as reducen e cas esperativas de vida. Iso ten que ir para fora xa, exigindo o goberno de turno, o que sexa. Non fai falta, non nos echamos a boca para o PP, que se deixe esta fora. Agora hai que estar vixiantes con que veñan. Que nin no ano 2019, nin no 2020, teñamos que estar outra vez a pedir a suba das pensións, que non teñamos que estar aí sempre, si sempre unidos, pero non tendo, exixindo para que as cousas se fagan ben. Que o índice de desactividade, eso de reducir as pensións, fíjate como lle chaman, índice de sostenibilidade, cemento. Eso é reducir as pensións e as expectativas de vida que se lle aplique aos corruptos deputados do PP e que se lle multiplique por cero as súas pensións, coño. Estaremos aquí para que Europa tome nota de que as súas exigencias non é o que se ten que facer. Non é o que se ten que facer. É o que os gobernos ultraconservadores queren que se paga de obrigado para que os ricos gañen máis e o venden como que é imprescindible facelo. Non é imprescindible facelo. O fan para que os seus amigos gañen máis cartos. E as autoridades económicas europeas tomen nota de que hoxe no Estado español, se xuntaron os votos de millóns de españóis que se deixen estes, non sei como chamarles estes, non sei, non quero perderles. Están gobernando cos votos dos españóis, que xuntos son máis cos deles, coño, xuntos son máis cos deles. España tenta xa cambiar o rumbo como fixo Portugal e como farán outros países da Europa. Só fai falta unha pequena chama. Portugal, España e os que veñan. Que tome nota a comunidade europea de que moitos europeos xa sabemos que cando manda o Fondo Monetario Internacional e os mercados, perdemos os cidadáns, os traballadores, as pensionistas
os pensionistas, a mocedade, as mulleres e os dependentes. Cando mandan os ricos, perdemos todos os que non somos ricos, coño! Cando mandan os ricos, perdemos todos os demais, que non nos engañe, como un caladura. E remato xa, estimadas compañeiras e compañeiros, que sigan a mandar os ricos. Só depende de nós e dos nosos votos. E non lo imos permitir ou estaríamos tolos. Non lo imos permitir. Goberne quen goberne, as pensións se defenden, unha vez máis. Goberne quen goberne, as pensións se defenden. Sempre xuntos, arriba. Gracias. Yeah.
E non quero decir nada, os pensionistas, sabemos que non las dan por todos lados, porque encima temos unha pensión pequena, pero claro, cando subiron os medicamentos, cando ao principio non se pagaba nada por os medicamentos, pagamos a pagar algo, vale. Pero é que non é solo iso, ti estás acatarrado e necesitas algo para o catarro, necesitas unhas gotas porque haces os ollos secos, necesitas, en fin, xente incluso que ten un cáncer e hai medicamentos que non entran. Hai xente que xa non pode ir á farmacia a comprar medicamentos porque a pensión non lle dá. Hai xente que ten a dentadura mal e non pode arreglarla porque non lle dá. Como lle vai a dar? 600 euros non dan para nada. A luz subiu un 6%. Nos levamos desde o ano 2013 que fixeron que o PP fixo esa falcatruada de quitarnos o IPC, de deixarnos as pensións co 0,25, levamos perdido máis dun 10% de pérdidas desde 2013. Iso sin contar os medicamentos, porque claro, todo conta. A hora de desembolsar, todo conta. Entonces, eu creo que non nos podemos dejar engañar. Mañán vamos a decir que suban as pensións. Inda que nos suban ese 3%, o que temos que loitar é por unha cousa ben clariña, que teñen que estar vinculadas ao IPC e que teñen que estar na Constitución e que teñen que quitar ese factor de sostenibilidade, porque iso é unha trampa de cara aos nosos fillos, aos nosos netos e aos xubilados de pasado mañán, como que digo, que son xente que se vai xubilar xa, porque agora creo que o aplazaron hasta o 2023, pero iso non é unha solución, porque iso vai deixar a extensión nun 40% ou 50%, co cual é algo moi grave. Casi nunca nos lemos a letra pequena, nos contan 4 tonterías e o resto nos tragamos e vamos moi mal. Penso que non podemos tragar tanto. Non sei que máis decirvos, porque a verdade é que os compañeros xa falaron. É que non sei os que venen, os que están aí, os que venen agora, que xa estuveron antes, porque Zapatero tamén fixo unha reforma, e cada un ten que cargar co que fai. E cada un ten que cargar co que fai, e nós temos que tenlo en conta. E tenlo en conta onde podemos telo. Que é aquí na rúa, estando aquí e non calándonos, e agora das votacións, que iso doille máis con a patada na espinilla. Iso doille, iba a decir que yo doi máis que outra cosa, pero non así. Bueno, é pouco máis que vou a decir. E goberne que goberne, as pensións se defenden e non se venden. Así que amigos e amigas, bueno, estamos falando desa pausa. A pausa máis ben vai ser, o mellor, aminorar un pouco as movilizacións que se fan, pero se van a seguir facendo. De feito, xa anunciei antes unhas cantas. E o día 19 que se van a debater os presupostos no Senado, vai haber unha manifestación en Madrid. Organizan os compañeros e compañeras de Madrid, pero estánse sumando as provincias limítrofes para arroupar os compañeros aí nesa reivindicación diante do Senado. Para que sepan que seguimos estando na rúa e que seguimos reivindicando os nosos dereitos. Non nos imos parar, ni nos imos calar. Quizás non imos facer coa intensidade que estábamos facendo hasta pasar esta época estival. Chegaremos en setembro novamente e aí sí que iniciaremos outra vez con toda intensidade. De todas formas, non paramos. Despois xa anunciamos as próximas movilizacións que se vayan a facer. Agora vai falar Guillermo. Vou volar a dicir en forma esquemática.
Un pensionista de Bilbao, Daniel Alonso, comentaba estes días, dende as súas concentracións, sobre dúas fotos referidas a outras movilizacións obreiras de facía 30 anos atrás, e outra do actual. Os protagonistas da primeira foto eran obreiros protestando, os da segunda foto eran pensionistas facendo o mesmo. Dicía Daniel, os de antes somos os de agora, os que onte prexábamos contra o paro e a desindustrialización, agora facémolo polas pensións. E segue falando con outro exemplo. Tiña previsto vender o coche porque supostamente xa non tería que utilizarlo. Sen embargo, hoxe necesito como agua de maio para levar as netas ao colexio. Moralesa, se creía que xa estaba retirado, equivocábase, como dende Bilbao a Almería. Isto nos trae, a mí me trae a seguinte reflexión. Os traballadores, económica e socialmente, nunca nada tivemos seguro e seguimos na mesma. Só nos queda a mobilización solidaria. Esta é a única garantía para defender os nosos dereitos e a nosa dignidade. E seguir con Bilbao. Hoxe, mañán e sempre, nas rúas, con sol ou sin sol, como en Bilbao. As movilizacións nas rúas é unha das poucas maneiras que os traballadores e traballadoras temos para que se nos teña en conta e nos fagamos respetar. De nada vale refuxarse en lamentos. Hai que sobreforse con decisión ás injusticias que o poder económico das multinacionais, aseguradoras e banca nos impoñen avasalladoramente. As nosas movilizacións, que son vosas, venense afianzando con un clamor generalizado no seo dunha sociedade que desperta dicindo basta, basta. Fai nada de tempo atrás, poucos podíamos imaginar que este nivel de movilización cobrara a vitalidade que ata hoxe ben demostrado. Un espírito de movilización cobrara a vitalidade que ata hoxe ven demostrando. Un espírito movilizador que é necesario manter e ampliar, porque, aparte de que no sistema público de pensións, hoxe por hoxe, non hai nada garantizado, outras condicións e servicios públicos que siguen sendo de vital importancia corren tanto peligro como o propio sistema de pensións. Servicios aos que responde defendelos, porque sen eles non sería posible garantir un futuro de mellor vida para o mundo do traballo e as súas familias. Pensemos na sanidade e nas súas interminables listas de espera, que son un reflexo palmario do desmantelamento que lle viñeron aplicando ao sistema de saúde. Non mellor sorte está acontecendo co ensino público, a dependencia e residencias para maiores, ou nos sangrantes desahucios que son un chorro de desgracia contra moitísimas familias obreiras. Falamos dos servicios públicos vitais, que da súa eficacia e solvencia ben poden contribuir a mellorar ou impor gravemente as nosas condicións de vida, do presente e do futuro. Imponse seguir mantendo o ánimo movilizador, dando mostra de que non nos vamos a dar por satisfeitos con unha ración de bonitas promesas. Desas xa nos fixeron moitas e resultaron trampas. Os traballadores e traballadoras nunca teremos garantizado boas condicións de vida se non as exiximos con coraxe movilizador, sentindo sentido de organización e solidaridade. Esa é unha lección histórica que nunca debemos descuidar.
Siempre que o esquecemos, los resultados tuvémonos que adelantar a un precio caro. A estas alturas, también debemos valorar si mantemos este tipo de movilizaciones como hasta ahora veníamos haciendo, o tomamos un medio descanso para retomarlo en septiembre, si hacemos, ya concretamos de que vamos a seguir con ellas. Pero en todo caso, en septiembre, setembro corresponde elaborar os orzamentos e actos do Estado. Aí tenemos que presentar batalla para que las partidas económicas correspondientes ás pensións sexen atendidas en justicia ás pensionistas e aos pensionistas como en justicia nos corresponde ás pensionistas e aos pensionistas. Que conten con nós, porque esta vez non nos deixaremos levar por la suposta boa fe ou floridas promesas dos gobernantes de turno, sexen os que sexen. Aí tenemos que estar dicindo moi alta, moi claro, que goberne quen goberne, as pensións non se venden, e goberne quen gobernen, as pensións se defenden. Temos que deixarle claro que os pensionistas de hoxe ou da mañá non nos arrugamos, e que queiran ou non, en setembro terán que contar con nós. Aquí, con sol ou con chuvia, volveremos a estar, como en Bilbao. Bueno, independientemente das cotizaciones... Xa se me vai. Independientemente das movilizacións que se están a facer, continuamos tamén con charlas informativas. O venres pasado houve unha en Meira, en Moaña. O día 13 vai haber unha no Teatro Principal en Pontevedra. Estamos tratando de facer unha aquí en Vigo que anunciarase convenientemente polos medios que, dos que dispoñemos, porque dos da prensa non esperamos moito. Ben, pois, como decía, esas movilizacións van a seguir. A primeira vai ser o día 8 en Cangas ás 8 da tarde. Estamos chamados todos a apoiar esa movilización que se vai a facer na zona do Morrazo. E xa vos convocamos para o luns día 2 de xullo, primeiro luns de mes, novamente aquí ás 8 da tarde. Luns, día 2 de xullo, ás 8 da tarde, novamente aquí. Nos concentraremos para seguir reivindicando as nosas pensións. Nada máis. Gracias a todos. Esperámosvos o día 8 en Cangas. Aquí está o micrófono aberto para que o que queira poida decir algo. Pero para máis, pois a nosa pensión non é nada digna. Despois de toda unha vida de agotador traballo, cansos de levar cartos para ser as arcas do Estado, agora dános este parto.